¿Por qué escribes? Bueno, guarda, pregúntame por qué escribo. Bueno, pues guarda, mira, escribo porque escribir faime sentir ben. Porque escribir faime entender máis a xente. Porque escribir faime mellor persoa nos demais ámbitos na miña vida. Porque me gusta observar as persoas e despois contar as súas vidas. ¿Hay algún lugar que te inspire especialmente para escribir? Se hai algún lugar que me inspire especialmente, bueno, pois eu sempre digo que o coche, porque no coche realmente vou soa e teño tempo para pensar, nos demais momentos da miña vida estou como moi ocupada. Pero bueno, iso moi malo, porque para conducir hai que ir moi atenta. Pero sí que é verdade que como estou soa, vaime a cabeza, vaime a cachola a mil, e comezo a imaginar todos os asasinatos e comezo a imaginar todas esas conversas dos meus libros. Sí. A verdade é que vou falando sola sempre. Eu quería saber cal foi a túa inspiración para facer as historias. Pois para inspirarse, eu sempre digo que non hai como a vida real. Sempre digo que se houvese metro na miña cidade ou fose todos os días a un aeroporto, pois aprendería moitísimas cousas. Gústame moito observar ao redor, contar cousas cotiás. Penso que todo o que me inspira está preto de min. Eu non conto historias de illas lonxanas, nin de xente que non coñezo. Ainda que invente historias de xente que non coñezo, están baseadas en xente que coñezo. Vixiste reflexada a ti ou alguna coñecida nas túas historias? Pois eu penso que os escritores, cando escribimos, estamos sempre a escribir de nós. Porque ao final estamos contando historias en función de como vemos nos a vida, non? Sí, eso me reflexada, por exemplo, moito en Úrsula Bas, que no meu último libro, ou incluso en Deixe súa mensaxe, pois moito en Marina, que abogada como a min, as miñas amigas, cousas que lles pasan. Non é que aos meus personaxes lle pasen as cousas que me pasan a min ou as miñas amigas, pero sí que é verdade que as conto de xeito distinto, pero vexo reflexadas a todas as miñas amigas e a todos nós, non? Sí. Sínteste identificada con algún personaxe? Se me sinto identificada con algún personaxe? Pois sobre todo con Marina, porque abogada como a min teña a mina idade, aínda que eu sí que sen ter fillos, non me divorciei, nin me pongo carnicero do Mercadona, pero sí que me sinto moi identificada con súa forma de pensar. Sí, pareceme unha muller moi libre. Bueno, a mí antes tampouco me gustaban os bechos, e xa vos digo que teño un gato que tamén se chama Milan. Bueno, chamase Ruperto Milan. Sí, síntome moi identificada con Marina, aínda que non me pasen as mesmas cousas que a ela. Sendo todas as protagonistas mulleres, hai algunha razón pola que todas elas teñan problemas con homes? Pois eu non creo que as miñas mulleres teñan problemas con os homes. Teñen problemas coa vida e coas cousas que lles pasan. Teñen problemas algúns con homens malos e outras con mulleres malas. Lembremos a Ana e de Viviana, non? E outras atopan homens maravillosos, como pode ser Diego, Rodrigo, Manuel. Quero dicir, as persoas non son boas ou malas en función dos seus géneros, son boas ou malas en función de como se portan, non? Estas mulleres pois pasanlle cousas moi duras, e algunhas veñen derivadas de cousas que lle fan homens e cousas que lle fan mulleres. Eli sin que fosen mulleres, porque para min é máis doado falar coa voz dunha muller, sí, porque son muller. Arancha, eu pregúntome por que todas as historias están conectadas entre sí. Pois conectei todas as historias porque eu penso que ao final na vida real tamén un pouco así, acabamos estando todos conectados, senón nas persoas, senón nas cousas que nos suceden. Bueno, agora coas redes sociais te delo clarísimo que estamos todos conectados. E ademais penso que era fermoso que se fosen entrelazando e que se fosen axudando. Ao final estas historias de mulleres, pois ao final o feito en que se axuden unhas a outras, para min era moi importante transmitir ese sentimento de sororidade e solidariedade. Por que decidixes ponerle idades diferentes ás mulleres do libro? Era para mostrar diferentes puntos de vista?
¿Por qué teñen diferentes idades? Bueno, porque yo pienso que fermoso intercambio xeracional. Yo non podo, yo pienso que elas asúdanse desde as súas vivencias, desde os seus momentos vitais. Eu penso que se teñen que escoitar unhas as outras, igual que nós vos temos que escoitar a vós, que sodes de outra xeración, e vós tedes nos que escoitar a nós, que tamén sabemos algo da vida. Por que todas as mulleres dos contestadores son sempre infelices? É porque os familiares aos que chama están sempre de viaxe. Bueno, porque todas as mulleres son infelices, non? Coido que non son infelices, coido que están moi, moi soas e lles pasan cousas terribles. Pero precisamente esa mensaxe do libro, non? Que un sempre se pode vir arriba, e se vos decatades ao final hai moitísima esperanza nestas mulleres que se erguen e son quen de continuar coa súa vida. E por que están sempre fora os que reciben as chamadas? Porque un libro que fixen a través de chamadas a un contestador e se coñesen o teléfono, pois non podría empregar este recurso estilístico, non? Crees que o fillo de Carmela entendeu por que súa nai non lle dixo antes que tivera cancro? Pois non sei se Manuel o entendeu ou non, pero sobre todo que sí que teñe que respectalo, porque eu penso que se alguén vai morrer e toma unha decisión, temos que ser moi respetuosos por como quere morrer e como quere pasar os seus últimos tempos, non? Ainda que esa decisión sea dolorosa para nós. Por que decidiches que Bruno fose o único que sempre contesta as preguntas? Bueno, é verdade que Bruno é o único que sempre contesta as preguntas, porque decidín que das catro mulleres, a unha escoitasen sempre, que a Sara, a unha non a escoitasen nunca, que a Viviana, a outra non a escoiten agora, pero vayan a escoitar no futuro, que Carmela, e que outra non saiba se a escoitan ou non, que Sara. E iso, se vos dades conta, cambia moito a mensaxe, porque a que sempre sabe que a están escoitando é a que máis mente, e mente moito. E a que sabe que nunca van a escoitar é a máis sincera, porque realmente estáse a confesar para sí mesma. Por iso decidín ese tipo de cousas, para amosarvos como cambia a mensaxe en función de quen nos escoita. Que lle aconsellarías a Viviana e a Sara? Pois eu non sou moito de aconsellar, porque penso que cada un ten que tomar as súas propias decisións e sabe como se sente. Así que non lle aconsellaría nada a Viviana e a Sara, pero sí lles diría o moito que as admiro. A Viviana por ser quen de tomar decisións duras na súa vida e ter decisións de dar volta atrás a esas decisións sen que ninguén a veña a salvar, por ser la quen de facelo de seu. E a Sara diríalle que é moi nova, pero que tamén é unha valente por buscar o sentido da súa vida e tentar reconducila a pesar de que moita xente poda pensar que ten unha vida doada. Gustaríame saber por que o traballo de prostituta de Viviana. E se for un home, poñeríalle o mesmo traballo? Decidín que Viviana fose prostituta porque quería amosar como se che, porque cales son as consecuencias de que che fagan sentir un obxecto sexual. Ela toma unha decisión libre, iso é verdade, pero no momento en que trouxe un problema, decide ela mesma por vontade propia ser un obxecto sexual. É un pouco en denuncia, non? A como a fixeron sentir, en como lle afectou todo ese silencio do seu problema. E se fose un rapaz, teria o feito exactamente igual. Que penso que non, isto non é unha cuestión de sexo. Se fose un rapaz abusado, igual acababa sendo un obxecto sexual tamén. É unha cuestión de como as cousas que nos fan de nenos nos teñen impacto na nosa vida, non? Non ten que ver con sexo, ten que ver co abuso. Todos os protagonistas cumpren os seus soños e acaban ben. Ti crees que iso pasaría na realidade? Di Tatiana que todos os personaxes acaban ben. De verdade o credes? De verdade o credes? Dixeron moito. Pois mirade, eu creo que non acaban ben, pero creo que acaban con actitude positiva na vida. E fixarvos, se o analizamos, non acaban ben. Carmela morreu. Non é un bo final. Bueno, o final que imos ter todos, pero non é o desexable nun personaxe que queremos que remate ben. Marina, que o único que quería era volver co seu home, remata sola, soa, no estranxeiro.
ni siquiera topa amor de otro home, decide que non o quere. Viviana contalle ao seu primeiro mozo que foi prostituta e dille que non a entende. E o que lle di? E soamente Sara realmente reconduce un pouco a súa vida, unha de catro. A sensación de que vos tedes, de que todo remata ben, é porque las toman as rendas da súa vida e toman as súas decisións. Incluso Carmela, que non pode facer outra cousa máis que morrer con dignidade. E esa é a mensaxe. A mensaxe é positiva, a situación non, pero a mensaxe sí. A min gustaríame saber canto tempo che levou a escribir este libro. E foi moi difícil. Pois esta é quizáis a novela que máis rápido rematei. Levoume menos de un ano, 8 meses ou así, sí. E non me foi nada complicada, porque realmente vacía o corazón dun contestador. Eu fun elas catro cada vez que falaba con ese contestador. Non, creo que foi a novela máis doada que escribí na miña vida. E creo que se nota, porque é unha novela moi sentimental que se nota que sae do corazón. O final da obra agradeces a Francisco Castro por liberar as conversas que aparecen. Por que a él? Ben, Francisco Castro é o editor de o director xeral de Galaxia e o meu editor. Cando eu mandei a novela, pensaba que era unha novela complicada de publicar porque se vos decatades non é unha novela normal. É unha novela xente falando a un contestador, ninguén contesta, non hai diálogo, entón eu pensei que ele igual non a querería publicar, entón por iso lle agradezo a valentía de publicala. Despois viñeron moitos editores, esta novela está publicada en 5 idiomas e hai unha obra de teatro, pero sí, agradezolle que fose valente por publicar unha historia distinta na súa editorial, que é a Editorial Galaxia.